Vamos a desplegar unha actividade importante en pequenas reunións, en pequenas xuntanzas para escoitar a todo o mundo, para saber o que debemos incorporar e para despois intentar leválo a medidas de goberno, identificar, en definitiva, os problemas que ten a xente, identificar as súas inquedanzas do día a día e ser capaces despois de plasmarlas nun programa que ten que ser participativo, que ten que redactarse despois de escoitar moito a todo o mundo e que se cumprimos ao final a finalidade de que ninguén que quera facernos unha suxerencia, unha aportación, cando menos que o escoitemos, e despois, se é posible, e se é realista, e se debe estar no programa, poder incorporala, se ese objetivo se consigue entre toda a xente que hoxe está aquí, e moita máis xente que lle vamos a pedir colaboración a través de todos e todas as persoas que integran este comité, pois teremos cumprido ese objetivo. Pasado sábado, no comité de dirección, pois acordamos que vamos a acordo de constituir Que antes foi alcalde doblemente imputado e que tivo que deixar a alcaldía. Sí, bueno, sobre outros asuntos, si alguén que preguntar.